Galicia é un país onde os mitos seguen vivos na memoria e na voz das súas xentes. Un territorio construído culturalmente ao longo dos séculos, onde cada pedra, cada regato, cada fonte, cada cova, furna ou xacemento arqueolóxico ten a súa historia e pode ser o lenzo sobre o que se teceron fantásticos relatos, transmitidos por milenios, de xeración en xeración, configurando a nosa cosmovisión como pobo. Son as lendas e mitos que configuran a historia sagrada dun pobo que habitou e habita este mascarón atlántico de pedra e salitre, o país da Moura. Unha terra habitada por un pobo visible, o galego, pero tamén por outro invisible. Un pobo de seres encantados, criaturas fantásticas e razas míticas, como os mouros, que atopan nesta paisaxe antiga o maravilloso acubillo para a súa existencia. As mouras, tamén coñecidas como donas, damas, señoras, señoritas, princesas, raíñas, encantos, son mulleres encantadas. Xeralmente mulleres de enorme beleza resaltada polo seu cabelo roxo ou loiro, a súa pel branca e as súas meixelas rosadas. Represéntanse, ás veces, como seres sensuais, seductores, pero tamén perigosos. Outras veces, como poderosas raíñas, pero tamén como unha vella de forza sobrehumana. Claro, é que o personaxe da Moura é un personaxe moi complexo da nosa mitoloxía. Probablemente sexa o máis singular da mitoloxía popular galega. En toda a xeografía, en todos os espazos vinculados ao pasado, hai ou se fala de mouras. Nese sentido, eu sempre vinculei a moura a unha divinidade femenina relacionada co tempo meteorolóxico e co destino dos humanos. Probablemente teña moito que ver porque o nome vella vai vinculado a outros elementos da mitoloxía popular, como pode ser o arco da vella, a horca vella, etc., etc., non? Primeiro, a miña avola, cando falaba delas, falaba moito de señoras, non? Ela, como era unha campesiña, traballaba moito, moi duro, ela as vía como alguén moi importante. Nunca mencionou a palabra deusa, porque para ela só existía un dios, pero decía que eran unhas mulleres que tiñan... Non falaba tampouco que eran malas como as bruxas, ela diferenciaba moi ben o que era unha cousa e outra. Dicían como que eran sabias, non? Como che poñen a proba. Decía que había que enfrentarse a elas para medrar, e que a avaricia non era boa para ninguén, que había que ser humilde. Miña nai describía as mouras como mozas altas, rubias, guapas, de ollos azuis. E meu pai dicíalle, como ela ten así, ti descríbela porque a túa filla é así. No, ela dicía que xo describían os antigos, como mozas moi guapas e bonitas. Por iso a moura, nas lendas galegas, non sempre se nos presenta do mesmo xeito nin fai sempre as mesmas cousas. Ás veces, a moura aparece como unha divindade ou xenio feminino das augas, outras como unha guardadora de tesouros encantados, como máxica fiandeira e tamén como constructora de monumentos. Na fervenza da Candea Branca saen tres rapazas a peinar os cabelos cuns peines de ouro. Estas rapazas chámanse Ana, Xoana e Viviana. Imos falar das mouras, que é o numen máis importante da mitoloxía popular galega. Cando falamos de mouros e de mouras hai unha diferencia moi importante, porque os mouros son un colectivo, pero que, digamos, que Como colectivo é unha cousa moi xenérica, mentras que a moura é unha individualidade moito máis definida, moito mellor marcada. É dicir, que se falamos dos mouros e da moura, non é exactamente falar do mesmo. A moura ten moita máis precisión, ten moito máis matices. A moura é un ente que se aparece nos xacementos arqueolóxicos, nos petroglifos, aquí mesmo, no Outeiro das Mouras, se aparecían mouras que ademais están relacionadas co mito que se transforman en serpentes, que é unha das variantes dos relatos de mouras. Se aparecen en castros, naturalmente, se aparecen en mámoas que elas mismas construen traendo os chantos, as lousas en riba da cabeza, ao mesmo tempo que son capaces de ir fiando coa roca e co fuso. Pero aparte dos xacementos arqueolóxicos, se aparecen perto de penedos con unha fasquía especial, moi especialmente nas fontes e nos pozos. Os pouzos se consideran na tradición popular galega como un punto de comunicación deste mundo co outro mundo, co alén. Entón, aí está a faceta subterránea, a faceta quizá funeraria da moura, das moitas que ten. Estamos nun lugar moi especial, o que a xente denomina a Igrexa da Preta. Aquí onde vive a moura, no interior da montaña. Ela entra e sae por este buraco en forma de serpe e desde aquí sobe ata o alto do castro e senta na súa cadeira, a cadeira da moura, a peitear os seus cabelos co peite de ouro. Este é un lugar orientado cara ao nacente do sol e polas mañás, contábame Herculina, a moura sae do seu acubillo e ponse aquí, na orientación mesma do sol, e cando o sol sae por detrás das montañas que hai ao leste, ela abre os brazos e invoca ese sol, todas as mañáns. A xente, dicía ela, tiñalle medo, e cando a miraba neste lugar realizando esa invocación, fuxía polo medo que lle tiña. A moura pode ser unha moza fermosa, unha raíña ou señora, ou unha vella. A moura como moza é o aspecto máis frecuente co que se nos amosa nas nosas lendas. Deste xeito, a moura descríbese como unha fermosa moza, de loiros cabelos, que se peitea incansablemente con peite de ouro e que atrae coa súa beleza os mozos que se atopan con ela. Non son poucas as lendas onde a moura se representa como unha raíña ou señora, que habita nun fabuloso pazo agochado baixo un castro. Ela garda grandes riquezas que adoita ofrecer a cambio de algún tipo de trato, favor ou proba. Ela é a poderosa dona e señora da terra. E aquí nos montes de Grou e do Casal, son os montes de Grou e do Casal que lle chaman os castelos. No monte dos Castelos hai un castro, son moitos penedos, e no cima dises todos penedos hai un penedo enorme, unha pedra, pero é unha pedra enorme que é a Pía, que pa subilo é bastante alto. Nós, de pequenos, e desde sempre que eu acordo, meu pai e meu abuelo, cortaban un piñeiro e puñase pa faer de escaleira. E no cima do penedo hai unha pía, énchese de auga evidentemente da chuvia. E ao redor desa pía hai unhas formas como se foran asientos. E hai unha silla que é moito máis grande, máis ben feita, como se fora un sillón, digamos. Como se fora do mandamais, do jefe da tribu. E aquí contouse sempre que elí que era onde se faían as xuntanzas do que mandaba no seu pobo ou no que fora. Por eso se ve aquila outra silla, hasta parece que ten o respaldo porque foi labrado na pedra, a pedra aínda queda pa arriba, sobe pa arriba, e as outras non, están máis, son baixas, son baixiñas. Entón, elí contan eso, de que era onde faían as reunións, as xuntanzas do seu pobo, e estaban todos elí ao redor. Despois hai, nun penedo máis abaixo, pois nunha pedra desas, hai unha puchanquiña así pequeniña, moi ben feitiña, que dicían que era, que levaba a cara alí todas as mañáns a reina naquela pía, que aquela pía que era da reina. En teoría debía de ser a jefa a moura, porque é a pía da moura, non é a pía dos mouros. Sempre se dixo pía da moura, por eso tamén din, onde lavaba a cara era a reina, non era tal reina, sería tal jefa, sería ela, non el.